Boas, bacaloures, pois como vos contábamos en stories, estábamos de rescate. Fomos a rescatar estas dúas ovelliñas, vimos así un pouco de baixón, como podedes ver, porque, bueno, pois porque acabamos de ver algo que non nos gustaba nada, o estado no que estaban non era moi bo, as cuadras estaban moi sucias e había ademais unha burriña encerrada dentro dunha cuadra atada cunha cadea. Poremos vos o vídeo, un breve vídeo que pudemos gravar así de Strangis, que, bueno, pois nada máis entrar chorou así moi forte, como chamándonos, como queixándose de estar ali encerrada en plena oscuridade, nun sitio moi sucio, xa vos digo, ademais de estar dentro dunha cuadra, estaba atada cunha cadea, e a verdade é que vimos así un pouco tristes. Despois, aparte, íbamos a rescatar pois, a unha cordeiriña e a un cordeiriño, e a él non o deixaron vir finalmente, porque outra cordeira que había parece que ten problemas, e quixeron desfacerse dela porque sabían que non a iban a dar vendido, e veuse para aquí, para non ser indiferente que veña un e outro, pero bueno, doenos, e sobre todo doenos por parte das coidadoras que estaban atendendo as ovellas estes días, que son as que conseguiron a súa cesión, e que lle teñen moito cariño outro cordeiro, pois doenos que se quedara ali para o que están todos os cordeiros nas explotacións, para acabar nun plato. Así que, bueno, é unha sensación un pouco agridulce. Estamos super contentos por Greta, e pola outra velliña que ainda non ten nome, que queremos que nos axudedes a poñerlle nome, a ver se se achegan, porque, bueno, xa vedes, están cun montón de medo, acaban de ser separadas da súa nai, e como vos decimos, unha delas, según nos comentan, pois ten algún problema, quizáis neurolóxico, non o saben, ten un comportamento extraño, moito medo, non come pienso por si mesma, bueno, iremos a valoralo, se non queremos atosigala moito tampouco. Mañán chamaremos ao veterinario para que veña a revisala xa cun pouco máis de calma, e valoraremos cal é o seu estado. Colocaremos vos fotiños para que nos axudedes a poñerlle nome a compañera de Greta. Aí está, aí nos estaba mirando xusto nese momento. Bueno, pois, sin máis, iremos vos contando cal é a súa evolución, e, bueno, dentro do que cabe estamos contentes porque estean aquí polo menos, e porque estas dúas se puderan salvar. Taroquiño, bacaloures.